persoas que van desde Vidán Torreira e Isidoro Millán González Pardo, Alonso Montero, vou un pouco por idade, Antonio Concheiro Camaño, López Nogueira, Méndez Ferrín, Ramón Lorenzo, etcétera, etcétera, etcétera. Pasan os que logo van ser escritores, filólogos, políticos, etcétera, etcétera, etcétera tamén. E pasan por aquela cátedra que é unha cátedra socrática, que é unha cátedra gratuita, que é unha cátedra non oficial, que é unha cátedra envidiada polos catedráticos oficiais da Facultade de Filosofía ou da Facultade de Dereito. E sin ese home abnegado, sin ese home que, por non ter, non tiña vaidade, que é un caso único, ata donde eu sei, na historia das letras mundiais. Non ter vaidade. E ese home entregouse. Ramón Piñeiro é fundamental. É probable, señoras e señores, a miña proposta para un debate, que non existiría este acto hoxe, non existiría se non existise a Editorial Galaxia. E, sobre todo, se a Editorial Galaxia non tivese un home como Ramón Piñeiro. Porque homes esforzados, entregados, comprometidos, traballadores, etcétera, como del Riego, quizáis había algúns en Galicia. Homes tamén entregados desde outro tipo de espiritualidade, a religiosa, a católica, como Xaime Isla, quizáis había algúns en Galicia, pero non creo que houvese nin en Galicia, sospeito que no mundo, un home como Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro é así. E nós estamos aquí por Ramón Piñeiro. Agora fálase do piñeirismo e fálase nun sentido máis ou menos desdeñoso. E falan do piñeirismo persoas que desde o ano 64, como a xente da UPG, están no marxismo, e falábase do piñeirismo xente que tiña que ver cun profesor de Lugo que chegou a Lugo no ano 60 e que tamén estaba no marxismo, nun marxismo distinto. Falaba. Pero resulta que se non houvese piñeirismo, se non houvese Editorial Galaxia, se o proxecto cultural da Editorial Galaxia non fose deseñado por persoas como Ramón Piñeiro, del Riego e Xaime Isla, pois resulta que non habería un proxecto para Galicia que mobilizase a eses 25 ou 30 rapaces novos que desde Isidoro Millán, etcétera, a López Nogueira, que era médico, por outra parte, non pasasen pola mesa camilla, pola cátedra socrática gratuita e abnegada de Ramón Piñeiro. Está aínda por escribir este libro sobre Ramón Piñeiro. Eu publiquei un no ano 9, creo que foi no ano 9, pero, bueno, pagaba a pena volver sobre unha figura como el. Eu, ao final, fui estudiar a Madrid Filoloxía, estaba condenado a iso. Estaba condenado a iso tamén porque tive a sorte de ter un profesor que se chamaba don Bernardino Graña Refojos, non Graña Villar. Era o pai de Bernardino Graña Villar, que acaba de morrer en Cangas, hai pouco. Sino o presidente do Parlamento, mas eu estivemos ali para decir unhas palabras sobre ele. Eu coñecía a Divina Comedia, eu coñecía a Odisea, ou coñecía a obra fundamental de Alejandro Manzoni por os libros que me deixaba ou que me regalaba don Bernardino Graña. Por lo tanto, eu vou estudiar Filoloxía a Madrid e teño a sorte de que un sobriño de don Xosé Ramón Fernández Osea, alias Ben Xosei, inspector de ensino primario, despois de ser represaliado daquela na provincia de Toledo, pero residente en Madrid, eu a través do sobriño, colega meu na Facultade de Letras, o 20 de outubro de 1948, fun á casa de Ben Xosei. E ali aconteceume o que eu non sospeitaba, porque eu, que era ese alumno tan aplicado en latín, en gramática, en literatura, eu nunca vira un libro de Castelao, eu nunca vira un libro de Otero Pedrallo, eu nunca vira un libro de Vicente Risco, e eu era visitante impecune, casi sempre, das librerías, e desde logo visitante da única biblioteca pública que había en Vigo, na Alameda, que se chamaba Jaime
Jaime Solá. Eu nunca vira libros galegos. Eu non sabía que existía Castelao e eu non sabía que existía Otero Pedrallo, e a miña casa de Ventosela, patria de miña nai, está de Trasalba a Ventosela, hai a carreiriña dun can, que como medíamos as distancias a xente da aldea daquela cando ainda non chegara o sistema métrico decimal. De Trasalba a Ventosela hai a carreiriña dun can. Pois ben, eu na casa de Benchosei vexo libros de Castelao, de Otero Pedrallo, de Losada Diegue, de Vicente Risco, de Cuevillas, e vexo sobre todo porque el ten encadernados todos os fascículos, os tomos da revista Nós. E estou unha mañán inteira, ou casi unha mañán, folleando, e asómbranme moitas cousas, que haxa en galego artigos sobre arte, artigos sobre política, artigos sobre ciencia, artigos sobre literatura. E aínda me asombra máis que haxa publicidade en galego. Entre os anuncios, aquí está o fillo, Manolo Peñarrey, o meu camarada, anunciábase tamén na revista Nós o sanatorio de teu pai, o ilustre e represaliado xinecólogo don Manuel Peñarrey. Polo tanto, xéneros literarios, por chamalos de alguma maneira, que eu non sospeitaba que poidesen empregarse nunha lingua B, estaban todos ali. Todo iso que eu debo a Benchosei. E a través de Benchosei chego epistolarmente a Ramón Piñeiro, logo persoalmente, e polo tanto, bueno, eu son o máis veterano de Galaxia. Non orgánicamente, pero aí estou en Galaxia. E esta concepción de Galaxia, que parte do Erno, esta concepción de Galaxia que non é, como di Otero Pedrallo nun artigo, unha sociedade mercantil. Non, é unha sociedade aparentemente mercantil que está ao servicio dos altos valores do espírito de Galicia. Isto é. E aínda que había algúns libros daquela, en bibliófilos gallegos, en Monterrey, etc., eran cousas máis ou menos esporádicas que non respondían a un proxecto de conectar coa cultura literaria anterior ao 36, un proxecto donde, ademais de conectar coa cultura literaria anterior á Guerra Civil, había que definir a cultura literaria galega como algo distinto, como algo que a xente non asocie o folclore, o ruralismo, o costumismo pintoresco. Daí a insistencia por parte dos de Galaxia desde os primeiros anos en publicar traballos filosóficos, en publicar traducións de autores daquela moi importantes, como é o caso de Heidegger. Por iso Heidegger foi tan perseguido, sendo Heidegger un home nazi, en certo modo, que non tiña nada que ver co comunismo nin co separatismo, que eran as dúas bestas negras do franquismo. Pois ben, eu vou terminar. E agora verán por que dixen todo isto. Porque todo isto levouno ao máis fondo do meu espírito a lectura que fixen hai 3 días do exemplar co que me agasallaron o outro día os dirixentes de Galaxia do libro que teñen vostedes na man. E leín con moita atención as 18 intervencións máis ou menos breves de unhas escritoras, 5 concretamente, que realmente quedei non só sorprendido, senón agradecido. E non agradecido polo feito de que unhas mulleres que non teñen, que teñen menos de 60 anos, unha ten 40, polo tanto chegaron a Galaxia onte a noite, ou antonte. Chegaron a Galaxia, pero cando falan de Galaxia falan da primeira Galaxia, daquel proxecto negado
daquel proxecto heroico, pero daquel proxecto amplo, daquel proxecto plural, daquel proxecto europeo, daquel proxecto non folclórico, non costumista. Sorprendeume, pero agradoume. E agradoume non porque me dean a razón a min de que ese proxecto é unha das proezas intelectuais non máis importantes de Galicia. Eu creo que é tan importante como o Rexurdimento, desde logo máis importante que as Irmandades da Fala. Pero levantar da súa postración un idioma como o galego nos anos 50 como fixo Galacia, non creo que haxa unha experiencia igual en ningún territorio de Europa e quizáis en ningún territorio do mundo. A proeza de Galacia é unha proeza singular na historia da cultura mundial. Pois, con palabras distintas, estas 4 mulleres confortáronme hai 2 días cando as leín. Mercedes Corbillón, que naceu no ano 69, di: non seríamos os mesmos sen Galaxia, valor inmaterial que pertence e obriga a todos. Non está falando de que teñan editado autores importantes, non. Eso son fábricas de libros. Aquí non se fala dunha fábrica de libros. E, desde logo, Mercedes Corbillón, a quen non teño o gusto de coñecer, realmente non tivo trato coa xente aquela, nin coñeceu as primeiras edicións da década dos 50 ou da década dos 60. Ben logo, alguén que naceu no ano 72, Paula Carballeira, que di, máis explícitamente, un editorial que garda a memoria do que fomos, que recolle o testemunho do que somos e que nos ofrece a posibilidade de crear o que seremos. E alguén que naceu no ano 73 no País Vasco e que confesa que a súa lingua materna non é o galego, di: Galaxia, un pai e unha nai que se ocuparon de transmitir o que nos define. E, por último, alguén que naceu no 85 e, por tanto, ten 40 anos ou está a punto de cumprilos, Lara do Pazo Ruibal, di: Galaxia é algo máis que unha editorial, é o arquivo de boa parte da nosa memoria literaria. Un espello onde mirar quen fomos, quen somos e quen queremos ser. Pois ben, e agora, e si que termino, quero facer unha lembranza a un momento, o momento inicial do discurso que acabamos de oír na voz do seu autor, de Vítor Freixanes. Vítor Freixanes, no ano 67, adquire o seu primeiro libro en galego, que se dá a circunstancia de que é un libro da editorial Galaxia. Ten, se non me trabuco, señor Freixanes, ten 16 anos. Le o título, supoño que le os créditos e logo atópase coa dedicatoria. E a dedicatoria que nós acabamos de oír di: a don Ramón Otero Pedrallo e a Ramón Piñeiro, mestres. Pois ben, é probable que Ferrín, como algúns outros, non se consideren hoxe discípulos daqueles mestres, sobre todo de Ramón Piñeiro. Pero sin aqueles mestres non habería estes discípulos, nin siquiera os discípulos que hoxe están en controversia coa editorial Galaxia da primeira década ou das primeiras décadas. Percival e outras historias. Pois ben, este señor que se chama Vítor Fernández Freixanes adquiriu ese libro. Aí entroulle ese verme vicioso que queda incorporado á cerna do noso espírito, e el vai ser sempre un lector, vai ser sempre un lector de galego, vai ser sempre, a partir de algún tempo, un home comprometido coa literatura galega. Porque a editorial Galaxia, xa no ano 67, levaba e leva o lume da causa de todo e de todos.